Aí vedes as lapas devorando o monte. Imaxe de Monforte, é o segundo gran incendio que sofren en menos dunha semana e cun modus operandi semellante. Este afectou as parroquias de Seoane e Xillao de Tor e queimou 1,7 hectáreas. Un incendio con cinco focos en distintos puntos espallados por máis dun quilómetro, polo que se sospeita que foi intencionado. Para tentar evitar que se repita, axentes de policía a cabalo están vixiando a zona, meténdose por recunchos onde non acceden os coches. A prioridade tamén é identificar o culpable ou culpables. Cuando nos dimos cuenta ya había un incendio, pero había por varios puntos más. Y entonces llamé a los servicios de emergencia y en 8 minutos ya estaba aquí la avioneta descargando agua. O que pasa que sentín un helicóptero e mesmo ao salir xa vin que había lume por todos os lados. O que fixen foi vir á casa, conectar unhas mangueiras para ir rociando por aí, que mentre non viñan as brigadas e helicópteros e todos para apagar, non? En esta semana llevamos 3 días distintos. E cada día, varios. Cada día cuatro, cinco o seis. Ademais, están os focos próximos ás casas e próximos ás estradas principais tamén. Sí. Esta carretera principal, outra que hai por aí tamén, sí, todos ao lado da carretera. Aquí está cerca del negocio, pero y hay viviendas, pero en otros puntos está justo al lado de las casas. Estivemos a falar coa veciñanza. Entre eles hai medo, pero sobre todo incertidume. Comentan que todos os incendios se asemellan bastante, incluso na hora a que comezan, a partir do mediodía. Tamén vimos diversas autoridades, como policías ou incluso os gardas forestais, que nos explican que están intensificando as labores de vixiancia nestes días. Tenemos que hacer una patrulla activa y a ver si identificáramos al autor o autores de los hechos. Que vantaxes ten patrullar sobre cabalo a facelo sobre outro vehículo? Hombre, la diferencia es que nosotros podemos entrar por el campo, caminos y demás. Los vehículos no pueden acceder. Eduardo, que se pasa pola cabeza cando se ven as chamas tan próximas ao fogar? Pois incertidumbre, porque non sabes o que pode pasar, porque o lume con este aire é todo seco, pois en cualquier momento xa aparece o lume ao lado da casa e a reacción é complicada. Aquí o fuego, todos os anos hai algo, eh? Primeiro plantan e despois volve, apagan e volve a prender. Eso é que é intencionado. El que lo hace, pues lo hace desde el coche rápido y se va a otro punto y se van a los puntos que pueden y desaparecen. Vamos, que sospeitan que son incendios provocados. Es que tantos juntos no puede ser de otra manera. Sinto moito porque arden vidas humanas. É duro, non? Que cada ano pase moi isto. duro, moi duro. Moi duro, de verdad. Eu creo que este verao vámoslo pasar apurados.